Imos a crear unha pregunta numérica. Seleccionamos a categoría, electricidade, e seleccionamos o tipo de pregunta. Neste caso, numérico. Unha pregunta numérica é similar a unha pregunta de resposta breve, solo que, en lugar de ter unha resposta de texto, a resposta vai a ser un número ao que se lle permite un certo marxe de erro. Aparécenos a pantalla cas distintas opcións de configuración da pregunta. Damoslle un nome á pregunta. Vamos chamarlle lei de un cálculo de intensidade. Poñemos no cadro correspondente o texto da pregunta. Non vamos a seleccionar ningunha imaxe para esta pregunta. Deixamos a cualificación predefinida de 1. Damoslle un factor de penalización de 2. Non poñemos ningunha retroalimentación para a avaliación xeral. E agora vamos a dar a resposta certa. A resposta certa será 0,03 amperios. O erro aceptado neste caso, poñemos que un erro dunha milésima. E a cualificación, no caso de que a resposta sexa correcta, é a do 100%. Poñemos unha retroalimentación. Neste caso, a configuración da pregunta permite que demos o resultado en distintas unidades. A resposta que demos máis arriba de 0,03 era unha resposta en amperios. Poñemos aquí a unidade correspondente e o factor de multiplicación para aquela resposta numérica. Se nos quixéramos dar a resposta en miliamperios, tendríamos estas unidades, M minúscula A mayúscula, e o factor de multiplicación respecto a aquel resultado sería un factor de multiplicación de 1000. Entonces, na resposta, se indicáramos 30 miliamperios, sería unha resposta acertada. Guardamos as modificacións e comprobamos o funcionamento da pregunta. En primeiro lugar, damos a resposta en amperios, 0,03. Chequeamos esta resposta. Aparécenos que o resultado é correcto. Facemos outra comprobación dando a resposta en miliamperios. Neste caso, tecleamos 30 miliamperios e comprobamos se esta resposta é correcta e observamos que tamén é correcta esta resposta.